Uf, qué chea de turrón. Mañá, a correr 3 horas. O pasarréis dieta absoluta. ¿Y estos 3 kilos? A tope no gym. A ver se o fun vais a convertir en uf. Moito cuidado con como te falas nestas festas. Se entras no bucle de que o deporte é o medio para arranxar todo iso, estaralo empregando como unha ferramenta para solucionar algo que crees que está mal. Porque non está mal desfrutar dos doces e da comida. Empregar o deporte para compensar vai facer que o relaciones como algo puntual e que só serve para baixar de peso. E serve pa moitísimo máis. Lembra que é algo que debemos desfrutar, porque nisto o curto prazo non existe. Cambia como te falas hoxe para cambiar a tua relación co deporte e coa comida mañá. ¡Bonal! Muy bon. Bonal. Buenísimo. Buenísimo. Está buenísimo, bro. Pues está bueno, está rico. Está muy rico.